A Asociación El Enjambre de Chantada tivo a semana pasada unha reunión onde se tratou o tema das cotas. O prezo subiu xa que hai moitos socios que teñen pendente o pago. Deste xeito non se dan afrontados os gastos. O pouco que hai chega moi pouquiño, entón subirás este ano a 45 euros cada ano, que non é moito, ven salindo moi pouquiño, e cos traballos que se pasan ali, pero bueno. E queríamos dicir que os 45 euros, si nos fallan as 45 personas que temos sin pagar, andaremos moi escasos. Entón, rógase ás persoas esas que saben que están ali nunha lista, se quixeran pasar por ali para verse que están ali nunha lista e dicir sí ou non, pois faríanos un favor. E tamén pediría ao pueblo de Chantada que o enjambre é unha cousa para todo o mundo, non é só para os vellos, porque eu non me considero maior, considérome jubilada, e ali pasámoslo moi ben. Temos baile, temos ginasio, temos algún que outro noviazgo, que tamén é de agradecer, que nos rejuvenece, e vando pedindo, pero bueno, non hai moito onde elegir, pero xa buscarei. Bueno. En esta reunión tamén se falou dos magostos, que viñéramos aquí dicir que eran o día 16 con castañas e viño solo, pero agora a xente pediu se se podía facer unha comida. Bueno, entonces o Plácido, que é o rapaz que está ali na cafetería, tiña feito as comidas, pero este ano ten un pequeno problema, e dixo que non. Entón encargaríamonos nós, os da directiva, a facer a comida. E a comida será o plato de 13 euros. 13 euros. E todo o mundo que quixera vir, pedíamos que antes do 18 que se viñera a anotar, porque despois temos que comprar as cousas e non dá moito tempo. Para amenizar o magosto tocará a rondalla o Carballo Vello, polo que a diversión estará garantida. Dende a asociación piden o apoio dos chantadinos para que esta asociación non desapareza. E pido de segunda vez aos socios, e aos que non son socios, que se fagan socios, que sería unha pena que aquelo cerrara. E ao mellor por 45 euros eso non é nada, que é o ano, que non é todos os meses. Faltando estes 45 a cousa non chega. A cousa non chega. E é unha pena. É unha pena porque mientras este aquilo é noso. Pero se fallan os vellos, que somos os que vamos para ali, e os novos non queren vir, entón quedará en nada. E sería unha pena, home, que o pasamos moi ben. Ou non parece ben? Bueno, pois o que queira o pueblo. Que outra cousa que tamén, bueno, agora coas crisis, pero hai moitos que podían axudar tamén e non axudan. Porque agora coa crisis, toda coa crisis, e antes non había crisis e era o mismo. Vale? As autoridades que tamén podían dar algo. Vale? Pois nada máis, pedirlle que por favor que se anoten para que seamos todos unha familia ali que pasamos moi ben e nada máis. A pesar de non estar no mellor momento, as actividades non cesan e o 24 haberá concurso de baile. A xente está moi animada, por iso que se están perdendo todo isto. A xente está moi animada. O malo é que temos que bailar mulleres con mulleres, que homes hai poucos. Sí. E da outra vez, cando houve o concurso dos chistes, pois o primeiro premio foi un viaxe a Canarias, outro un apartamento. Bueno, o que pasa é que están aínda sin as escrituras. Pero agora podo baile, tamén habrá uns premios vos. Sí. Matamos a cabeza, pero premios há de haber para todos. Así que, por favor, veñan. E ainda que ese día non sean socios, veñan e acompáñennos a bailar. E despois, se lles gusta, pois sigan vindo. Pois xa saben, os que aínda non pagaron que pasen a facelo e os que se animen que se acheguen a apoiar esta activa asociación chantadina.